Volvemos á carga a falar de contido social as mañás de Radio Culleredo. Hoxe en Clave Social contamos con a coordinación de Alcer Coruña. Alfredo Saborido é o coordinador de Alcer Coruña, é unha entidade que leva moitos anos traballando a prol das persoas con enfermidade renal, a prol do trasplante de RIL e dos trasplantes en xeral, e como dicíamos esta semana tamén o martes co gallo de outra sección similar, o traballo deste tipo de entidades, evidentemente os traballadores e traballadoras das asociacións paran nas vacacións, pero as necesidades non paran, evidentemente, e Alcer é unha entidade con un tecido social de beneficiarios e de usuarios e usuarias que teñen necesidades os 365 días do ano. Alfredo Saborido, que tal? Moi bons días. Bo día, compañeiros de Radio Culleredo e a todos os ointes, como estades? Nos decíamos antes de empezar a entrevista, nos desexábamos feliz ano, neste caso para Alcer. O feliz ano sería conseguir os obxectivos, non? De asistencia, entendo, e de axuda e de servizo a todas esas persoas, usuarios e usuarias coas que traballades, porque decía que a necesidade esa sí que non colle vacacións, Alfredo. Non, a necesidade non colle vacacións, e tampouco o equipo técnico nin a xunta directiva de Alcer Coruña collemos moitas vacacións, no Nadal especialmente, evidentemente que collemos vacacións durante o ano, pero ao final o Nadal para as entidades, non únicamente para nós, para as entidades sociosanitarias, habitúa a ser tempo de peche de todo o ano, peche de volver a iniciar todo o ano. Sabedes que todas as entidades que dependemos de subvencións públicas moitas veces non temos, a día de hoxe, a día 15 de xaneiro, non temos resolucións de moitas subvencións, polo cal non temos a estructura do ano 2025 completa, polo cal é tempo de traballo, sen dúbida. E acabas de mencionar un tema que evidentemente é moi importante a hora de financiación de recursos, de poder ter unha estructura e unhas posibilidades de traballar. As entidades, lóxicamente, dependedes moito deses recursos, de buscar recursos, neste caso subvencións, como pode ser entradas dende outra vía. Non sei se a xente, se a sociedade e mesmo as institucións teñen unha conciencia clara desa dependencia que teñen as entidades para poder desenvolver o seu traballo, que ás veces o mellor había que mirar un poquinho máis para elas, non? Sen dúbida, moitas veces todo o que implica a xestión e a estructura, non? Xerar esa estructura de entidade, moitas veces te atopas nun espazo que é tremendamente hostil, non? Isto podémolo levar ao terreo persoal, non? É dicir, pois, cando resulta que nos temos que sacar o certificado digital, todo aquilo que parecía sinxelo, pois deixa de selo, non? E moitas veces o que facemos é baixarnos do carro de toda a presentación telemática, non? Pero eu creo que toda esta estructura, eu sí que creo que a estructura de abordaxe das necesidades das entidades sociosanitarias, en este caso de Alcer, e ademais nos levámoslo no acrónimo, non pode depender única e exclusivamente do traballo técnico, que é o que facemos habitualmente nestes momentos as entidades sociosanitarias, é dicir, pasamos co paso do tempo, e ti comezaches falando, Fran, de que levamos moitos anos, eses moitos anos acabaron convertíndose en que as entidades sexamos prestadoras de servizos, e ao final somos prestadoras de servizos que son complementarios, non? Os servizos ofrecidos polo sistema público, despois está o terceiro sector, que intentamos chegar a aqueles espazos nos que o sistema público non chega, non? Como pode ser neste caso a atención ás persoas con enfermidade renal crónica a través do traballo social, da psicoloxía e da nutrición, por exemplo, non? Que dentro do sistema público non chegamos, pero entendo que as entidades sociosanitarias non podemos esquecer, nin olvidar, nin deixar de ter en riba dos nosos papéis os motivos polos que xurdimos, e os motivos polos que xurdimos xa non as sociosanitarias, o movemento asociativo en xeral xurdimos por unha cuestión reivindicativa, non? Alcer é algo que leva no seu propio acrónimo e no seu propio nome, non? Que é a Asociación de Loita
contra as enfermidades do ril. Esa loita entendo que non ten que ser unha loita, non ten que ser unha guerra armada, pero sí que ten que ser unha situación de representación dun colectivo e de estar o día nas necesidades que podemos ter o colectivo, non únicamente quedarnos na prestación de servicios, que é necesaria, importante, fundamental na construción do proxecto de vida das persoas, pero se imos a parte de entidade e da estructura, creo que non podemos olvidar nunca esa L que neste caso Alcera ten no seu acrónimo, non? No seu ADN, iba a decir eu casi, non? Sí, no seu ADN, sen dúbida. E, Alfredo, neste momento, con este comezo de ano, non sei se o 2025 trae, porque ás veces a nivel legislativo, a nivel administrativo, pois cambia algunha cousa. Non sei se este ano 2025 nos trae algunha complicación máis no traballo das entidades ou algún proxecto ou liña de traballo adicional que vaiades levar a cabo, polo menos en Alcer. Pois, mirade, eu creo que este ano 2025, ao final do 2024, foi un ano fundamental para ter en conta un cambio legislativo con respecto ás persoas que teñen, as persoas de doantes a doantes vivos, quero dicir, os doadores en vida, que ata hai moi pouco non se lles recoñecía a situación de baixa laboral durante ese tempo, porque non era unha enfermidade, non, a que estaban a vivir, pero ao final incurres en, pois, o mellor 2-3 meses, non, de situación na cal non podes desenvolver o teu traballo, pois, por unha operación quirúrxica, e nestes momentos xa se equiparou, non, esa situación a unha situación de baixa laboral, polo cal eu creo que é un cambio legislativo neste 24-25 que debemos de ter moi presente, sobre todo tamén por empezar vendo con ollos positivos, non, a realidade. Pero entendo que eso se chegou tamén por esa loita da que falabas, forma parte do acrónimo da asociación. É dicir, eso é froito tamén, imagino, de moita negociación, non vende agora, é dicir, vende que se estivo traballando durante moito tempo. Non sei se este ano hai algún obxectivo que ou novo ou que aínda non se conseguiu, que vende atrás, que as asociacións como a vosa teñen que perseguir. Como está a situación, como afrontades este 2025? Imagino que a nivel de socios e de usuarios, pois con ese catálogo sempre de servizos, pero nesa parte de loita que decías, non sei se hai algún tema novo ou que agora no que estades a redoblar servizos, esforzos. Pois un dos temas que nos trae un pouco de cabeza, non, nos últimos tempos é a falla dun protocolo claro de traslado dos menores cando son chamados para trasplantarse fora da nosa comunidade autónoma, especialmente aqueles que viven unha situación sociofamiliar especialmente vulnerable que non lles permite o mellor pois coller o coche e marchar a Madrid ou a Bilbao. Non existe ningún tipo de protocolo para poder facer ese traslado, polo cal temos moito ollo de que cada menor que coñecemos que está nesa situación sexa seguido acompañado, pero non polo sistema sanitario, porque nos atopamos con que temos que tirar de recursos complementarios, non? Como poden ser entidades, como poden ser pois a propia rede de servicios sociais comunitarios, etcétera. Polo cal hai que detectar eses casos, hai que saber en que situación están e comezar a mover toda esa engranaxe enseguida, porque a situación de xestión do transporte non programado é tremendamente complicada. E en que nivel estamos de concienciación con tema do trasplante, superando pois con máis información dende hai uns anos, non, dende todos os lugares dos que pode proceder, de todas as fontes, melloramos en canto a concienciación a hora de converternos en doadores ou doadoras, ou seguimos tendo necesidade?
Mira, a nosa labor sobre todo se fundamenta en dous obxectivos, non? Unha é a atención ás persoas con enfermidade renal crónica, nas tres delegacións, non, de Coruña, que é toda a zona de Ferrolterra, toda a zona de Coruña C, que ao final están ligadas, non, ás propias áreas sanitarias, e por outra banda a zona de Santiago Barbanza. E por outra banda a sensibilización en materia de doazón de órganos, non? Ese programa que temos dende Alcer Coruña que se chama Alcer Sete Vidas, e bueno, creo que a nosa sociedade tense caracterizado e ten sido mostra clara de ser unha sociedade solidaria, pero bueno, a nosa labor de manter eses datos aí tamén está, non? Evidentemente son temas que a sociedade debe ter en conta, e esa que leva facendo Alcer dende hai tantos anos, tentando buscar esa concienciación da necesidade de que calquera pode necesitar no seu momento un trasplante, neste caso de RIL, pero vos sodes moi de traspoñelo a outros órganos, non? Evidentemente, o trasplante e a necesidade, a cultura, digamos, do trasplante da doazón, que deberían ter máis cabida na nosa sociedade. Imagino que eso tamén vai dentro un pouco do traballo que facedes, como decías, por unha banda os servizos ás persoas afectadas e por outra a formación, non sei se dicir formación ou educación, máis ben educación, non? Ten que ver moito ca educación e ten que ver moito con que comecemos a normalizar esta conversa nas nosas, tanto a conversa habitual como a toma de decisións en vida, é dicir, que a conversa sobre que vou facer cos meus órganos forme parte da nosa conversa habitual, poda formar parte da nosa conversa habitual ca familia, ca parella, cos amigos, cas amigas, no traballo, é dicir, que isto forme parte da nosa conversa, dos nosos posicionamentos, é dicir, enseguida temos posicionamentos con respecto a moitas situacións sociais, non? Pero como que isto, como está relacionado con momento no cal eu xa non este aquí, parece que é un tema que moitas veces nos costa tocar, non? Eu creo que un bo obxectivo como sociedade para 2025 para min sería ter un medidor de canto falamos disto, non? En conversas informais e que pase a formar parte da nosa conversa, non? Da nosa conversa no día a día. Alfredo, como contactamos con Alcer as persoas que necesiten servizos ou que queran información ou que mesmo queran colaborar? Contactar de todas as formas posibles. Podes contactar a través da nosa página web alcercoruna.org. Despois temos as nosas redes sociais, tanto en Facebook como en Instagram, e podes poñervos en contacto con nos a través do noso correo electrónico info@alcercoruna.org. Moi sinxelo, moitas facilidades para facelo, e un paso adiante importante, tanto a hora de se queremos botar unha man como a hora de solucionar un problema que teñamos. E cando nese problema necesitemos unha luz, un apoio. Con Alfredo Saborido sempre é fácil falar destes temas, o coordinador de Alcer Coruña, o que agradecemos, como sempre, a súa atención aos micrófonos de Radio Culleredo, desexando que este ano traia o cumprimento dos obxectivos que ten a asociación. Grazas, Alfredo. Moitas grazas. Un saúdo e feliz ano a todas. Igualmente.